Este mismo proxecto demostra que en Galicia hai moitísimas ideas innovadoras moi diferenciadoras ¿no? e moi diferentes. E si estamos, este, este plan puso en marcha a finales do ano pasado, este eh, plan de apoio, hai moitísimas axudas, e eh, non só do punto de vista de, como neste caso, do capital ou de préstamos participativos. Estamos estudiando varios, varios moi interesantes en distintos sectores, moi innovadores e diferentes, que serán un valor engadido, engadido moi importante para Galicia e eh, que permiten, ademais esa contratación de personas con moita formación e preparación. ¿no? Eh, eso tamén é es outro aspecto do noso traballo, que se, es, que en Galicia se poda valorizar todo o conocemento que, que vamos xerando. ¿no? Aquí, como como dicía, hay personas con alta cualificación, eh están tendo un produto completamente diferenciador, diferenciado, eh muy diferenciado, e hai máis, si estamos estudando bastantes, eh espero que este fondo que estamos dispostos incluso a incrementar no caso de que se cumpla, se cubra todo estos 20 millóns de euros, estamos seguros que se vai a cubrir, pois pues, eh creo que vamos a cumplirlo non sei, non vou a dar un plazo, pero vamos son so interés eh, Apoyar todos estos investimentos. En este caso estamos invirtiendo 600.000 euros en esta compañía. No queremos tampoco grandes investimentos, es decir, estamos hablando de compañías que están en un momento de nacimiento o en un momento de empezar a madurar. Eso que estamos haciendo con este, que se digo, es absolutamente novedoso, no existían asuntos. Se apoyaba básicamente a empresas solo en crisis, que muchas veces llegaban a crisis por problemas de gestión y que no tenían un proyecto empresarial interesante. Estamos hablando de empresas con futuro.